Pois estamos de novo con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Tino Lores, presidente da Asociación de Amigos do Camiño Portugués. Moi boa noite, señor Lores, como estamos? Como sempre ben. Lores ao cuadrado, porque vostede naceu en Lores e aparte non... Bueno, sí, eu son Lores de Lores. Pero bueno... E ademais algo inglés, o sea, tamén Lor, tamén por lá. Pero vamos, eu realmente do que é Lores, pues, nacín, non? É dicir, despois creime en Pontevedra non teño prácticamente relación, non? Ainda que se hai familia por parte da miña mãe, pero non teño así moita... hoxe en día, pues, prácticamente vou por ali, non sei se me coñecen ou non, pero bueno... Vostede, que ainda é un chaval novo, cando empezou a darlle voltas ao camiño e pues, empezou con esta historia que hoxe é moito conto? Pois a verdade é que empezou no ano 65. No ano 65 eu tiña daquela 14 anos, e entonces aquel ano de 65 foi un ano, ahora visto desde en aquel momento non o sabía, pero ahora vendo a historia, a hemeroteca e o que pasou, foi un ano moi importante, non? Foi un ano, ademais, con datos curiosos, como foi unha anécdota moi manida, que foi que a de o cardenal Quiroga Palacios con Franco, cando foi que recibeu, pediu audiencia, o cardenal Quiroga Palacios, a Franco, e dixolle: Excelencia, el año que viene va a ser un año muy importante, porque es año xacobeo, es año, y va a venir mucha gente. Y dice, sí, muy bien. Y dice, y seguramente viene el Papa. Y dice, y no tenemos aeropuerto. Entonces, dice, claro, entonces dice Franco, bueno, ¿y si no viene? Entonces, o cardenal Quiroga, tamén era galego, dice, ¿y si viene? Entonces fixose o aeroporto de Lavacolla. Iso mesmo aconteceu tamén no Hostal dos Reis Católicos, que tampouco había unha habitación presidencial, e tamén houve que facela. Entón, aquel ano foi un ano de gran importancia polo ano xacobeo, e apareceu tamén unha peregrinación na que eu participei desde Portugal, que se fixo por agua, naquele momento pola carretera nacional, non había coches. E entonces, eu sabía, que na miña memoria juvenil e infantil, que existía o camiño portugués. Desde que perdeuse, a partir do ano 65, non se pode falar máis do camiño portugués, ata que no ano, bueno, eu si peregrinaba outra xente, desde Pontevedra a Santiago. Xa, pero a nivel testimonial. Exacto. E entonces, e xa no ano 91, cando eu vou nunha lista electoral ao Concello de Pontevedra, poño no programa electoral recuperación del camino portugués a Santiago. Que nadie sabía o que era iso. Eu dicía, isto que é? Bueno, e aí é onde empezan os estudios. En o 93 facemos a asociación, facemos a primeira peregrinación, iso no 93, que tamén foi outro ano similar ao 65, aí naceu... Sí, pero aí nace a asociación. Aí nace a asociación. Vale. Nace coa primeira peregrinación desde Tui a Santiago, polo camiño histórico, chegamos. E a partir de aí, pues, empeza todo hasta 32 anos que levamos agora. E logo entramos nos datos, pero se hoxe mirara para atrás, ou neste momento, que non sei se, lóxicamente, habíamos falado estos días, pero non desto. Sí. E entonces, ahora mismo, que foi o camiño para Tino, ou que sería Tino sin o camiño? Bueno, Tino sin o camiño, empezo polo revés, Tino sin o camiño, pues, sería Tino, é dicir, que hoxe son Tino do camiño, é dicir, que a min isto, pues, un gusto... Que lle aportou o camiño a vostede, a nivel non só personal, sino, bueno... A min a nivel, nos últimos anos, nos últimos 30 anos da miña vida, pois isto supuxome unha actividade e unha maneira de vivir diferente e unha maneira de estar neste mundo, non? É dicir, que realmente eu xa, a miña profesión había colmado, estaba de director no Colexio de Nantes, pois tiña as miñas aspiracións profesionais cobertas, políticas tamén, estaba na política non pero a nivel concelleiro, Pontevedra. Sí, exactamente. E, bueno, tampouco non tenía maior aspiración, ambición. Pero isto si doume unha continuidade até hoxe.
É dicir, que bueno, de estar continuamente, pois... Pero cantas oriñas dedico a isto? O estudio, os traballos, as reunións, a mover moitas voluntades? Anos de traballo, claro. Pero anos con entusiasmo. É dicir, que teño que dicir que doume máis satisfaccións que traballos. É dicir, a min, eu teño moito que agradecer ao Camiño de Santiago, teño moito que agradecer como sou crente a Santiago Apóstol, considero que tuve un infarto, este desinfarto, cando cheguei ao cardiólogo, dixo, Celestino, tuviste mucha suerte. Eu dixen, mire, como soy creyente, creo que foi o apóstol Santiago que me salvou a vida. Por lo tanto, debo a vida ao apóstol Santiago, non? Porque ele dixeme, non che tocou, tens que continuar. E estou continuando no camiño, pois, bueno, desto xa fai 10 anos, ou sei? 17 anos. O sea que aí estamos, ¿no? E seguimos traballando. Ahora mismo, pois estamos no albergue de Pontevedra, que abrimos de novo, e faltábamos unhas fundas para uns colchóns, e estamos todavía traballando como se fora fai 25 anos cando abrimos o albergue. Pero onde lle nace esa enerxía, esa vontade? Bueno, eso creo que é innato, non? É dicir que outros saben cantar, non é ningún mérito. Outros que saben cantar, eu sei facer isto, non? O sea que tampouco non pasa nada, non? Que e xa está, non hai que darlle máis voltas. Pois vostede non canta ben. Non. Bueno, que aportan, porque isto seguro que eu penso moitas veces, que aportan os camiños a Galicia, a poñer a Galicia no mapa desde o punto de vista espiritual, turístico, cultural, económico, bueno, de infraestructuras, de todo. Bueno, eu creo que hoxe é unha das fontes de riqueza, ademais, como se fala ahora, de riqueza próxima, non? É dicir, non é das grandes empresas, pero sí para o comercio local, para a empresa local, para as pequenas aldeas, para os pequenos povos por onde pasa o camiño. E iso é enriquecedor, non? Ese é o bodo. A importancia do Camiño de Santiago é que toca aqueles aspectos, aquela xente que, bueno, que non aspira a ser un gran millonario, ni un gran industrial, ni un gran empresario, pero que ten un pequeno local, un pequeno restaurante, un pequeno albergue, unha pequena tenda, que lle pasan 100.000 personas por diante e que vende 100.000 cafés. Que, bueno, vive ele, mais vive un fillo, en fin, pode colocar incluso unha persoa. Isto é o que aporta, digamos, económicamente, non? Incluso socialmente. Despois, claro, é poñer a Galicia no mundo. É dicir que hoxe, sempre, agora xa non, pero para, bueno, a ver, Pontevedra non o conocen en Alaska, pero aquí veñen peregrinos. Por que? Porque está o Camiño de Santiago. Entón, bueno, veñen peregrinos de todo o mundo que pasan por aquí. Que despois algún deles volve, non? É dicir, eu falaba precisamente fai uns días o alcalde de Pontevedra, que dicía, hombre, hai unha persoa que traballa con meu fillo en Londres, que lle gustaría vivir a Pontevedra. E dice, porque conoce Pontevedra, porque pasou por aquí facendo o Camiño de Santiago. Entón, claro, fixo o camiño portugués, pasou por aquí, gustoulle Pontevedra, e cando meu fillo lle dixo que, bueno, falaron, entón dixo que lle é un sitio que lle gustaba para vivir. É dicir, isto é como transmite o Camiño de Santiago ao mundo a realidade do que nós vivimos. Despois, iso do seu aspecto económico, despois o aspecto cultural, é dicir, que leva e trae. Fai tan só 10 anos, pois non había ningún cartel en Pontevedra que se habla inglés, e hoxe todos os lados as cartas en inglés, en fin, ben xente que coñece. De cantos países, non vamos a citalos, pero de cantos países veñen peregrinos a Galicia ou viñeron nos últimos anos? Eu creo que quedan poucos que non veñan, non? É dicir que, porque había uns que eran países como Grecia, que viñan poucos, e veñen. Por exemplo, Estados Unidos, hasta no 2010 non viña casi ninguén, agora está no segundo posto. Está primeiro España, Asia, Japón, Bielorrusia, había outro día no albergue, bueno, Ucrania, Rusia, outro día, este ano, este verán, pasouse unha anécdota que había na mesa do albergue sentando un ucraniano e un ruso, non? É dicir que estaban os dous ali, sin ningún problema. Ese é o camiño trae paz, tranquilidade, o camiño é un lugar que non se hai guerra no camiño, alguén non está facendo ben.
quen sexa, non o está facendo ben. Porque o camiño é todo o contrario, é camiño de espiritualidade, de tranquilidade, de falar. Pero é un camiño europeo, é da cultura europea, 700 anos da Iglesia, da Iglesia da Catedral, perdón. Si son 1200 anos de historia, 1200 anos de historia que están aí, non? E que ese é o pozo que ten o camiño de Santiago, e que non o ten outro camiño. O sea, eu falo moito aos peregrinos cando teño ocasión, porque antes falábase máis, porque viñan menos, agora como veñen moitos, pois xa non dá tempo, e ademais que, bueno, cambiou o perfil, non? Pero cando teño ocasión de falar, incluso hai empezan a vir rapaces novos que lle gusta saber a historia de Santiago e como é isto, non? Porque eu sempre lle digo que o Camiño de Santiago, o camiño ten apelido, ten Camiño de Santiago, isto non é un camiño calquera, camiños hai moitos, pode un camiñar para Rioja, pero este camiño é diferente porque en este camiño danse moitas condicións. Sempre lle digo, ti, por exemplo, ves camiñando, ve teu lado, ve outro camiñando, tú ves facéndolo por deporte ou por diversión, pero que está ao lado, o mellor ven con cancro, porque a súa fe e a súa maneira pensa ou cree que o apóstolo Santiago vai a curar, ou ven pedindo traballo. Non che vai dicir, pero ti debes saberlo, que o mellor o que está ao teu lado facendo o camiño non está tan contento como a ti. Sí, ou para ele, ou para o fillo, ou para o amigo, para... Exactamente. Por que? Bueno, porque esa é a motivación do Camiño de Santiago. Entón, claro, esa é a historia, non? O facer o camiño transforma a un individualmente? Sí. É dicir que, a pesar do que se dice, que, bueno, que hai moitas maneiras de facelo, o certo é que todo o mundo que chega a Santiago vai a catedral. É moi difícil que haya moi poquilla xente que chega a Santiago camiñando e non vai a Santiago, non vai a catedral. É moi difícil que calquera persona que non chegue, que faga o camiño, que non chegue a Santiago e chore. De emoción. Exactamente. É dicir, porque é un reto. E logo entra un ali, bueno, e é unha experiencia nova. O camiño non se conta, faise. Non é bueno, como eu acostumo a decir que o Camiño de Santiago é a cousa máis solidaria que existe, porque, bueno, se hai que botarlle unha man a un peregrino, bótase, se hai que buscarlo, leválo a unha residencia, lévase, pero tamén é o máis egoísta, porque resulta que todo o mundo dice que o mellor camiño é o que fixo el. Eu son o mellor camiño, o camiño é o meu é o que fixo. Pero ademais o camiño se pode facer con bocadillo e con zapatillas, dormindo nun albergue ou indo ao mellor hotel ou ao máis caro e tomando unha mariscada pola noite, non? Sí, efectivamente, é dicir que incluso non ten porque, o sea, eso de falar o Camiño de Santiago cando se fala porque normalmente os famosos que son confidenciales os que veñen, veñen e non dormen nos albergues. Non, incluso ademais hai unha cuestión, o sacrificio, o sea, para que non sean reconocidos, claro, e non ten por que ser, incluso non ten por que ser andando, non? É dicir, porque o de facer o camiño andando, eso de acollida tradicional, todo eso é porque en aquel momento era como se facía, non había posibilidade de facer de outra maneira, é dicir, que hasta o século XIX non se inventa o motor de explosión, por lo tanto non había máis que vir andando ou a cabalo, é dicir, non había outra. E ademais había que voltar, había que regresar, que agora chegamos a Santiago, collemos o tren. Pobre cabalo. Pero agora non, había que volver, naquela había que volver. Entón, claro, isto dá pé para que moita xente que ven facendo o camiño, pois, bueno, viva esa experiencia, non? E iso é unha experiencia única que incluso xente que non faga o camiño andando pode vir, por exemplo, a facer esa peregrinación con un sentimento religioso pedindo por alguén, como falábamos antes, sin necesidade de ter que facer o camiño andando e ao mellor facendo máis sacrificio que un que ven andando desde Lisboa. Iso contaba unha vez eu era en Póvoa de Varzín, entonces dicía eu que ao mellor unha señora que viña da Argentina costaballe máis traballo, costaba máis sacrificio vir a rezar ao apóstolo Santiago que viña do Porto. Entonces contestamos, máis señor, o dando Celestino dou-me unha solución porque eu non quería ir andando, xa sei que podo ir de tren ou de autobús, non? Bueno, efectivamente, esa é a parte espiritual e de fe que ten o Camiño de Santiago. 76 albergues, 3.000 camas, e non chegan. En momentos puntuales, claro. Ao mellor hoxe pois está o 50% vacío, ou menos, ou máis, ou 70%, non? 80%. Vale.
Como se poden xestionar estos overbookings, señor Lores? Vamos a ver, o primeiro é que eu veño dicindo sempre, hai que planificar en orixe. Isto é un problema de planificación. É dicir, que a xente tem que acostumbrar que non pode sair ao Camiño de Santiago, e vamos ao Camiño de Santiago, e vou para lá, se eu quero facer un viaxe, eu planifico. Eu planifico. É dicir, que, por cando exemplo, donde durmo, hotel... Reservo, falo con a agencia de viaxes, vou buscando, non vou á aventura. Cando vou á aventura, bueno, son poucos os que van á aventura. A maioría, o que fai é, e se sobre todo se vas coa familia, e non sei que, pois vas buscando unha seguridade, non? Seguridade que, lóxicamente, dá o Camiño de Santiago. Planificación. Hai que planificar. E hai que planificar en orixe. Por exemplo, non se pode vir 50 rapaces a chegar ao 15 de xulio. Vamos alá. Vamos ao facer o Camiño de Santiago. Dormimos en los pabellones. Oiga, mire, los pabellones non están para eso. Los pabellones non son para dormir nos pabellones. É dicir, que agora pues, nos empezamos cortando eso, porque, claro, hai momentos puntuais que eu estou de acordo que se fagan. É dicir, un ano santo, planificación. Un ano santo, pero avisando antes. Un ano santo, un mundial de xuventude, pois ponse carpas, pero é unha cuestión moi puntual. Ahora, o que non pode ser... E planificado. Entonces, porque, claro, eu entendo, por exemplo, as persoas de Santiago, que cando no verán empezan a chegar xóvenes, claro, que non teñen onde dormir, porque de repente chegan 500 rapaces ou 500 persoas a Santiago que non teñen onde dormir. Pois dormen na rúa. E, bueno, e fan... Hai soportables, pero bueno. Claro, pero fan barullo, porque non sei que, pero ao día seguinte outros 500. Entón, claro, o veciño, oiga, a ver, entón hai que planificar. É dicir, estamos nun momento que estamos no século XXI. Hai medios para saber. Hai medios para saber cantos peregrinos hai hoxe no camiño. Hai medios para saber cantos van a estar mañán en Redondela, ou cantos van a estar mañán en Sarria. Bueno, planifiquemos. E tamén o propio peregrino. E o propio peregrino tamén. Non solo. Eso é. E o propio peregrino, antes de sair a Ibiza, en agosto, mira se hai hotel. Se non se sabes que vas dormir na playa, se te deixan. Entón, claro, oiga, entón non vou. E se poden, que complicacións ten a favor e en contra o que eu chamara, vamos a un grupo de 10 ou de 15 ou de 20 amigos e reservamos, chamamos ao albergue de Pontevedra e decimos, oye, mira, o fin de semana que ven queremos 30 literas para... Ben, vamos a ver, é unha das cousas que nós estamos reivindicando, sobre todo nos meses de xullo e agosto, cando hai o problema, non? E é que se poida reservar nos albergues públicos, porque ademais iso favorece os albergues privados, porque claro, moitas veces os albergues privados queixase de que reservanlle e despois non van, porque topan lugar no albergue público. Claro, están en Redondela, entonces dice, bueno, reservan un albergue en Pontevedra, pero chegan a mañán, entran no albergue de Pontevedra e teñen plaza. Anulan. É máis barato, é máis oficial, máis o que queira. Non, que non gusta máis, o que sexa. Entón, si saben xa en Redondela que non hai sitio en Pontevedra, pois xa reservan. E ademais evítase o estar a correr para buscar unha cama. Claro, porque hai peregrinos, e se ven comentando que hai peregrinos que madrugan demasiado, que madrugan moito. Ás 4 da mañán. 4 da mañán para chegar ás 7, 8 da mañán, cando salen os outros, eu chego e teño plaza. E iso tampouco favorece. Iso non é camiño, iso non ten nada que ver co Camiño de Santiago, iso non sei o que é, pero... Porque o camiño é placer, o camiño é disfrute, o camiño é pararse, o camiño é... Falar coa xente. Ou contemplar a paisaxe, non? E tomar unhas outras en Arcade. Ou, claro, ou pararse na fonte e refrescarse e sentarse un pouco, non? Exactamente. E non sei, sacar unha fotografía. Eu teño unha anécdota de unhas... Claro, porque son moitos anos no albergue de Pontevedra, entonces, pues, coñeces moitas experiencias, non? De dúas rapazas de Madrid que me chegaron ao albergue e me contaron que, bueno, que o día anterior fixeran a etapa Redondela, de Pontevedra, Tui Redondela. Entón viñan, saíron da mañán, depois de Valença, pasaron o hotel, sacaron fotografías en Tui, non sei que, pasaron moi ben, comeron no camiño e tal, e chegaron ás 7 da tarde a Redondela. E non tiñan plaza no albergue, non había onde dormir. Tuveron que esperar a que terminaran as actividades deportivas no pabellón, entraron naquele pabellón que estaba pois sucio, dormir ali, como puderon, e entón dixeronme, esta mañana salimos tempranito, non saludamos a nadie, estábamos aquí, tenemos plaza.
Eso que che dá a idea de como é o conseguir unha plaza nun albergue público. Ademais, incluso hai outra cousa maior, que é a discriminación, por favor, por edade, non? A discriminación por un triaxe tamén? Claro, a ver, que vamos a ver. Se eu vou... Claro, bueno. Claro, a ver si a favor, vamos. Habrá que favorecer ao maior, non? Claro, bueno. Porque se eu salgo de Redondela á mesma hora, con mesma mochila, que un chaval de 18 anos, ele chega, colle cama, eu non. Dice, por que se eu quero dormir no albergue? Pero bueno. Señores, vamos a publicidade e dentro de un instantiño continuamos analizando a situación, a importancia que ten, lóxicamente, o camiño portugués e o Xacobeo, que será no 27. Exacto. Cantas cousas están xa preparando para o 27? Hasta ahora mismo,